se cruzan los caminos, donde el mar no se puede concebir. Te regresa siempre el fugitivo, un amosqueado de Madrid. Bueno. A que se liou onte. Vamos a ver que me aclare, porque isto ten tela. É dicir, que o venres aplázase o partido deportivo contra o Betis porque unha das uralitas da coberta do estadio de Riazor, pois polo temporal, pois se veu abaixo. Non pasa nada, todo o mundo pois, o ve con normalidade e entende que o sensato era suspender o partido. Un día despois, suspendese o partido do Real Madrid contra o Celta, en Balaídos. E ármase a de San Quintín. O problema é como empecé a frase, porque o que se suspende é o partido do Real Madrid. Non estamos falando do Deportivo Betis, que lle dá igual a todo o mundo, que fan o que teñen que facer, dá igual. Trátase do partido do Real Madrid. O Real Madrid ten un problema, porque ten o calendario moi saturado. Non o Real Madrid, senón que é un problema que existe na competición, que vivimos pois, ao limite. Cando se suspende un partido, pois pasan cousas que en este caso supón para o Real Madrid e para o Celta, porque o Celta tamén é prexudicado, que se os dous siguen en Europa pois, ata o final, que oxalá sexa así, polo menos que o Celta siga en Europa hasta o final, pois o partido ten que xogarse entre a penúltima e a última xornada, co cal pois, é un despiporre tremendo, porque evidentemente pois non sei ata que punto será perxudicado o Real Madrid, pero en todo caso pois xogas esa que non é penúltima xornada para ti, pero xogas sabendo de todos os resultados, etc. En fin, que de algún modo se desvirtuaría a competición, estou de acordo. Pero de todo eso non ten culpa o Celta, de todo eso non ten culpa Abel Caballero, a quen onte desde Madrid querían linchar, literalmente. Querían, prácticamente era como se fose o culpable de facer o que tiña que facer simplemente. Porque onte Abel Caballero, que estou na súa salsa, porque ele encanta ese tipo de situacións, pois estuvo moi correcto. Fixo o que tiña que facer. O estadio non está para xogar ao fútbol. Non se pode xogar ao fútbol. Non se garantiza a seguridade dos aficionados que vayan a acudir a esa grada. Incluso, según as previsións dos técnicos do Concello, tampouco se garantiza a seguridade dos que estén no campo, no terreo de xogo, porque a cuberta alcanza prácticamente o terreo de xogo e cas rachas de vento que se prevén, pois podería incluso caer no terreo de xogo. É dicir, é unha auténtica barbaridade a insistencia que desde Madrid tuveron para xogar este partido. Foi un auténtico esperpento da prensa nacional, vamos a decir nacional cando nos referimos á prensa madrileña, por aquilo do centralismo. Un auténtico esperpento. Desde Juanma Rodríguez, prefiro nin entrar porque dá vergoñalle. Pedrerol pedindo que, por favor, alguén vai a arreglar esa cuberta, casi insinuando que o Celta se estaba, pois, non quería arreglalo para beneficiarse de non xogar este partido tendo o mércores a semifinal de Copa, que non se pode arreglar, non se pode arranxar, porque estamos en unha situación na que a previsión é que vai haber ventos bastante fortes, é dicir, hai unha lei de prevención de riscos laborais que non se pode saltar a toreira para que haxa un espectáculo deportivo. Eso é evidente. O ridículo foi monumental desde Madrid. A desesperación dos medios, a desesperación do propio Real Madrid propoñendo ir a xogar a Gijón cando hai un partido ás 4:15, Sporting Alavés, se quere, pois partimos o campo a metade, que se xogue nun campo o Sporting Alavés e noutro o Celta Real Madrid. Estaría ben. O Santiago, se propón Santiago, motivos, aparte que o campo xoga, son 12.000 espectadores. Que facemos cos socios do Celta? Sorteamos quen pode ir? A xente que pagou entrada para ver estes partidos, aficionados do Real Madrid tamén, que o saberá, non lles deixamos ir, ten que devolver o Celta ese diñeiro por algo que non é culpa súa.
un auténtico sinsentido, non ten nin pés nin cabeza. A última proposta absolutamente descabellada, que o mércores, que é o partido de semifinais da Copa do Rei, se aprace ese partido para que se xogue este partido contra o Real Madrid. É dicir, desvestir a un santo para vestir a outro non ten sentido ningún. A sensación de que o Madrid que se quere quitar o marrón de encima, o marrón de ter este partido para as últimas semanas da competición, prevendo que non vai haber datas disponibles antes, e ademais a Liga, que se xa que lle propón o Celta, a Liga, que se aprace o partido da Copa do Rei para xogar este partido, é que pareceme do máis lamentable. É unha situación inaudita. Se isto que pasou este sábado, pois tennos que dar que pensar, e sobre todo que reflexionar a prensa nacional, de que non se poden facer as cousas así. É dicir, hai que razonar o que se dice. Hai que razonar por que se dicen as cousas. Por que non se arregla a cuberta? Primeiro infórmate de por qué, primeiro infórmate de como está a situación, e despois veremos se realmente é posible facelo. Pero non culpes a un equipo, non culpes a unha cidade de estar intentando engañarte, porque non é así, porque é un sinsentido, non ten ningún tipo de razón de ser. Outra cosa, xa non falemos do Alavés. O do Alavés pedindo tamén que se aprace a semifinal, porque agora eles van a ter que xogar un partido este fin de semana, e o Celta non. Vamos a ver. O Celta xogou a eliminatoria de 16avos contra o Can en circunstancias similares. O Can tiña o seu estadio inundado por as choivas que houve ese fin de semana na rexión de Murcia. O Can, pois, descansou, e o Celta tivo que xogar ese partido. Non pasa nada. É evidente que hai unha diferencia de categoría, e bueno, pois, neste caso ven a superioridade do Celta sobre o Can, pero a situación era similar, non ven a ninguén que protestase. Se realmente o Celta iba a xogar cos suplentes contra o Madrid. Se o problema é que os suplentes van a chegar descansados a Mendizorroza, pois que a hora do partido se poñan a correr a trotar pola Padró ou por Castrelos, por onde queiran, que Celta Medio emita en directo, que se vexa que están sufrindo, que se cansen, cansamos a Señé, cansamos a Lemos, cansámonos para que estén cansados, para que cando o mércores en Mendizorroza estén vendo o partido desde o seu salón da súa casa, estén cansados. Se iso é o que queren. Se o que queren é cansalos, pois cansámolos. Pero vamos a ver, é que parece que aquí nos apuntamos a un bombardeo todos, non? E no día de onte apuntáronse moitos a un bombardeo. O Real Madrid non é o máis indicado para falar dese tipo de circunstancias. Periodistas madrileños dicindo que o Celta era un equipo pois, de segunda división porque tiña un estadio tercermundista. Recordo en unhas semifinais da Champions do ano 98, non fai tantos anos, que se caeu unha portería en medio dun partido. Caeuse unha portería do Estadio Santiago Bernabéu, e o espectáculo de Otilio e Pepe Gotera recorrendo Madrid para ir á cidade deportiva, a antiga cidade deportiva do Real Madrid, a buscar unha portería para montar ali mismo no partido, pois foi un espectáculo lamentable. Veño falando ahora de un estadio tercermundista do Celta. Eu creo que hai que mirarse un poquinho máis para dentro e ver que se caiga unha portería, unha chapuza, que se caiga ou que rompa a cuberta de un estadio cando hai un temporal como que houve este fin de semana aquí en Vigo, pois é algo que non é unha chapuza. Estamos falando además dunha grada que efectivamente necesita unha reforma, está proxectada esa reforma, vai se facer agardemos, porque esa tamén é outra, sabemos como van estas cosas, pero en principio está previsto para o mes de maio, e bueno, isto evidencia moitísimo máis que a necesidade de facer esa reforma. Non nos veñades a dar leccións de nada, porque por esa mesma regla de tres, en aquel partido, non fai moitos anos, creo que foi 2004, 2005 aproximadamente, en un Real Madrid-Real Sociedad que se suspendeu o partido a uns minutos do final por unha amenaza de bomba. Non pasou nada. Alguén pensou que a amenaza de bomba pois, foi algún membro do Real Madrid porque o Real Madrid estaba atascado e non pasaba do empate, que por certo despois na reanudación desos 6 minutos marcoulle un gol a Real Sociedad e ganou o partido. Pois,
que temos que pensar mal de todo? Por que temos que convertir todo o que sucede en algo que se está facendo contra o Madrid aposta para fastidialos, que non sodes o ombligo do mundo. Non sodes o ombligo do mundo. Sodes uns tipos que elexiste ser dun equipo que gana títulos e que ademais traballades de periodistas, co cal deberíades de disimular un pouquiño eso. Pero en todo caso, a responsabilidade non é do Celta. Sucedeu porque tiña que suceder. Pois mala sorte. Pero outra vez, sírvenos isto para darnos conta de que o calendario pues, igual está un poquinho apretado e que igual pues, hai que ver posibles alternativas a este tipo de situacións, a que sucedan este tipo de cousas. Bueno, pois está ben. Que se un estadio peligra, pues, home, que a Liga pues, pague a reforma do estadio para que non sucedan estas cousas. Que unha Liga ten que prever eso. A Liga está formada por todos os clubes, por tanto, bueno, pues, que se inventen cosas. Pero, evidentemente, o espectáculo bochornoso do día de onte é algo que é mellor evitar para outras ocasións. Agardemos que non volva a suceder, agardemos que todo salga ben, que non pase nada. Celebremos que isto non sucedeu durante un partido. O xoves, por exemplo, que se xogou ali o partido contra a Alavés, pues tamén houve, a climatoloxía tampouco axudou. Afortunadamente non pasou nada disto, pero celebremos que non pasase isto mentras se xogaba un partido. Sucedeu cando o estadio estaba vacío, perfecto, non pasa nada. Ahora vamos a arranxar eso. Para o ano que ven xa tenemos unha cuberta nova, espero que non volva a suceder algo así. Espero tamén que isto sirva, como decía antes, de reflexión para moitos e que antes de falar, antes de quentarse esa boca, que razonen un poquinho. Vamos a ver que aquí debe de reinar a sensatez e non a insensatez. Que isto, nós que estamos moi tranquilos aquí en Vigo, non estamos acostumbrados a formar parte do chiringuito, de Deportes 4, de ser portada do Marca con frases sarcásticas contra o noso alcalde ou contra a situación. Non estamos acostumbrados e vivimos sinceramente bastante mellor sin eles. Así que o seguinte é o partido de Copa e aí sí que vamos a disfrutar, porque estou seguro de que o Celta vai a superar esa eliminatoria e se non, pues por lo menos vamos a traer o balón para casa. Así que estos días disfrutade moito e o mércores espero que disfrutedes muitísimo máis. Sede felices. Los pájaros visitan al psiquiatra, las estrellas olvidan de salir. La muerte pasa en ambulancias blancas, pongamos que hablo de Madrid. El sol es una estupidez